días, son Alfonso Fernández, son daqui do pobo de Chantada. Teño unha ganadería e dedícome a intentar transformar a leite que producimos. Entre outras cousas, tamén a leite facemos un produto ecolóxico. Pois xurxiu que eu conozco a un chico que é socio comigo aquí na fábrica. Ele se chama Álvaro, ele vive en Lalín, ele estuvo moito tempo en Uruguai, de aí a idea de facer un dulce de leite. Álvaro levaba tempo aquí, xa levaba alrededor de 12 anos, estou falando do ano 2017 ou así. E non tiña probado dulce de leite, pero non con dulce de leite tan rico como o que se elabora en Uruguai ou en Argentina. Entonces surxiu a idea, un pouco a idea dele, e a miña inquietud de darlle valor añadido, e esa foi o emprendemento. Intentamos apostar por ter tamén unha variedade de dulce de leite en ecolóxico, que a nivel de Europa non hai ninguna empresa que o fabrique. Entonces facemos dous tipos de dulce de leite en ecolóxico, un que é o clásico para untar nunha tostada tal, e máis o heladero tamén, que temos bastante salida no tema de heladería. É super importante producir en ecolóxico. Para min sería o fundamental poder producir a leite que eu teño aquí na explotación, producir toda a leite en ecolóxica. É moito máis económico, moito mellor para o planeta, moito mellor para a sociedade. É importante ter unha certificación, ter un seguimento por unha empresa externa que te leve un pouco de control. Obvio, é fundamental un sello, digo no caso do CRAEGA, certificación ecolóxico, como outras certificacións como de calidade, de higiene, eso son fundamentales. Eu de cara ao futuro, pois a verdade é que empezamos con pouquiños produtos en ecolóxico, pero a idea é facer cada vez máis, facer máis produtos en ecolóxico, incluso a mellor desarrollar algún postre desde o punto de vista de facendo un obrador aquí ao lado, facer cousiñas en ecolóxico tamén, porque é que a mesma sociedade che demanda este tipo de produtos.